Hola youtuberos entusiastas de la ciencia. En este vídeo queremos dar vos o dado que es subtitular un vídeo en YouTube. Hay xa un tempo que Iván, da familia Vázquez, denunciaba que en un transporte público as películas non estaban subtituladas para facelas accesibles a comunidades. Eu, como profesor, tamén estou moi sensibilizado co tema, xa que cando creo un vídeo como este de Xoclip, no que invertín tantas horas coa miña compañera dela, quero que chegue o maior número de alumnos e xente interesada posible. Deste xeito, unha pequena IVA nunca será un impedimento para a aprendizaxe. Por suposto, os subtítulos tamén poñen o contido do teu vídeo a disposición dunha audiencia maior e podrán ver os teus vídeos persoas que falan un idioma diferente ao teu vídeo. YouTube pode utilizar a tecnoloxía de recoñecemento de voz para crear subtítulos de forma automática. E se hai subtítulos automáticos disponibles, publicaránse automáticamente no vídeo, como dixen. Lamentablemente, isto non é posible en galego. Por iso, se queredes obter un bo resultado, deixádeme que vos guíe a través duns pasos moi sinxelos. Se estás dentro da túa conta de YouTube, accede ao xestor de vídeos. Para iso, só tes que ir á parte superior dereita da túa conta e facer clic en Creator Studio, xestor de vídeos e logo en vídeos. Fai clic no menú desplegable do vídeo que queiras engadir os subtítulos, xusto ao lado de editar e selecciona subtítulos. Fai clic no botón engadir novos subtítulos e elixe como queres engadir subtítulos ao teu vídeo ou editar e modificar os que xa teñas. Podes crear subtítulos desde cero ou modificar borradores en cursos se activaches as achegas da comunidade na túa canle. Isto é moi útil, pois podes conseguir que un grupo de xente colabore nos teus vídeos facendo subtítulos ou facendo traduccións. Para ver as contribucións da comunidade e revisar ou aceptar o seu traballo, deberás acceder ao apartado Traduccións e Transcripcións. Como dicía antes, se comezas de cero, fai os pasos antes comentados e elixe o idioma dos subtítulos que vas a crear. Usa a barra de procura para topar os idiomas que non aparezan automáticamente xa na lista. Se xa empezaras a traballar nun idioma, podes seleccionalo en Menús Borradores. Reproduce o vídeo no borrador do idioma que elixiches. Se os colaboradores engadiron algo desde a última vez que o modificaches, verás o aviso, os teus fans enviaron unha actualización. O principio pantalla do borrador para ese idioma. Cando chegues á parte que queiras subtitular, escribe o texto no cadro. Lembra que tamén podes describir outro tipo de sons do vídeo que axudará moito á comunidade xorda. Por exemplo, podes indicar que se escoitan pásaros trilando ou música de anxos. The Bible. Se fai falla, axusta o inicio e o final do subtítulo. Só tes que arrastrar os bordos que rodean o texto do vídeo. Repite o proceso co resto de palabras que se pronuncian no vídeo. Se non che dá tempo a terminalo enteiro, os cambios guardaránse no borrador para que poida seguir por onde o dixaches noutro momento, así de doado. Cando remates, lémbrate de facer clic en publicar. E se es un colaborador, marca enviar para revisión. Non te esquezas, senón non lle aparecerá o autor do vídeo. Se tes arquivos de subtítulos, podes subilos ao vídeo. Este tipo de arquivos conteñen tanto o propio texto como os códigos de tempo que determinan o momento no que aparecen as liñas de texto. Selecciona, por tanto, engadir un novo subtítulo e, a continuación, elixe o idioma dos devanditos subtítulos. Fai clic en subir un arquivo e elixe o tipo de arquivo que vas a subir. Posteriormente, podes usar o editor para realizar os cambios que necesites no texto ou axustar a sincronización dos novos subtítulos, igual que antes. Tamén podemos obter a transcripción do vídeo e que subtitule de forma automática. Bueno, rapaces, pois isto foi todo para este tutorial. Espero que fose de axuda e vémonos a seguinte. Deica logo!